Cuando quieras. Bueno, Rubén, ¿cómo viste ese partido? Costó vos acabar ese primeiro gol, pero tampouco non lle que perigar con todos os puntos todavía. Bueno, a verdade pois é que vivimos pois un contexto novo, non? No sentido pois ne que no entretempo saímos pois con desventaxe no marcador. Creo que o equipo pois fixo méritos de abondo, non, para cadar outro resultado na primeira metade, pero bueno, isto serviu tamén pois para medrar, non, como equipo, ter que resolver pois outro tipo de circunstancias, e creo pois que a vitoria que acadamos hoxe é máis que xusta. Que notou este equipo para viuse en algún aspecto superado? Que conseguiu impoñer o seu papel primeiro? Bueno, eu creo que sí que o fixemos, non? É verdade, pois é que xeramos ocasións de gol, anularon os dous goles, tamén pois un motivo non importante é que en fronte pois está un gran rival, non, como Racing de Ferrol, e creo pois sinceramente pois que a clasificación importa máis ben pouco, non? Sobre todo pois co resultado inicial. Si tamén entendo pois que coa ventaxe, non, que obtivemos, a partir de aí pois eles se sentiron imposibilidade, non, para poder pois recuperar ou equilibrar o marcador. Pero, repito, creo que salvo minutos aislados, o rendemento do meu equipo foi bo. Que ves a diferencia no descanso nos equipos con eles? Porque o equipo nos minutos da primeira parte, a cultura estaba moi nervioso, protestando moito o árbitro, moitos cartos por protestas, incluso unha pequena lei con xogadores de Racing. Era por non estar afeitos a unha situación así, para que só ponen no descanso, porque na segunda parte mudou. Si, no descanso, pois, damos pois a información de que pois temos que centrarnos no xogo, non? Nos outros aspectos, evidentemente, pois dous goles anulados ou un penalti, non? Neste caso que entendemos pois que foi, non podía sacar do partido o equipo, non? E nos, pois, neste caso somos un equipo que por clube, por pensamento, intentamos pois facilitarlle a labor, non? Os colexiados, pero tamén pois conscientes de que somos personas e que pois xusto tras unha acción, non, na que pois estivemos a piques de anotar o primeiro gol, acto seguido ocorre pois un contraataque e sucede o 1-0, non? Entón, pois, un pouquiño a sensación, non, do no gol noso e posteriormente o contraataque que supuxo a consecución pois de ventaxa temporal neles, e iso pois facía, non, ou nos obligaba a ter que pensar no xogo, sendo conscientes de que restaban todavía 45 minutos para darlle a volta. 3 puntos máis, mirando, achegando cos esa terceira ascenso, esa segunda división que se proxecta tan cercana sempre. Queda moitísimo, non? Sobre todo, pois, antes comentábamos, non, con Tena, antes do inicio do partido, estas categorías son tremendamente complexas, longas, e poden ocorrer moitísimas cousas. Agora ben, pois todo o que veña, non, en forma de 3 puntos, pois permítenos medrar, permítenos afastar, non, os máis inmediatos perseguidores, sendo pois conscientes que probablemente pois vivamos, non, un período onde non gañemos, non, de maneira consecutiva, pois porque iso é o máis normal do fútbol, non? O menos normal é o que estamos acadando, vitoria pois tras vitoria, e iso en todas as categorías, en esta especialmente, é tremendamente difícil.